muiñeira da Armenteira e o seu inseparable acordeón, Salvador Cores de Manso e Amigos, rematou o pregón inaugural da festa do Albariño de Cambados. Casi todos me coñecedes. Eu son Salvador Cores o Manso, veciño de Cambados e oficialmente fillo adotivo deste pobo, e que teño a honra de ser o pregoeiro desta 67 festa do Albariño, que ademais este ano ten a categoría, por primeira vez, de festa de interese internacional. É moito eso. Estreando este selo, Cambados mergullouse xa no mediodía en Albariño. A vila comeza así 5 días de festa para presumir de produto, de sector, de veciños e de talento. A música é como o Albariño, e o Albariño é como a música. Os dous son idiomas internacionais. Un pode tocar ou beber cun americano, cun asiático, cun ruso, cun chinés, que entendémonos perfectamente nos dous idiomas. É ben seguro que nos entenderíamos e crearíamos un lazo de amistade. Escoitadme ben. Ningún fixo amigos bebendo agua. A estas alturas, ninguén dubida xa do carácter internacional do Albariño, tampouco do seu vencello coa terra de Rías Baixas, especialmente coa do Salnés, e que beber unha copa deste viño é beber a comarca e, sobre todo, Cambados. Porque cando un bebe Albariño con música, non só bebe o maravilloso proceso de convertir o azúcar da uva en alcohol, non só bebe o traballo da vendima e o traballo da adega. Cando un bebe Albariño con música, está bebendo Castrelo, está bebendo Corbiñón, está bebendo Uviña, está bebendo Vilariño, Feciñáns, Santomé. Cando un bebe Albariño, está bebendo a Torre, o Sarrido, Tragove e o Muíño da Seca. Nalgúnha parte do mundo, cando un escoita música e bebe Albariño, sinte que está bebendo Cambados. Se a festa do Albariño cumpre 67 anos de historia, tamén hai 67 anos que Salvador Cores, nado en Vilaxoán, comezaba a súa relación coa vila cambadesa. Hoxe, como un cambadés máis, animou a todos a participar e a desfrutar do Albariño. Saíde á rúa de Cambados e disfrutade da festa, disfrutade dos músicos e bebede Cambados. Viva Cambados, viva o Albariño!